A Semana Santa marcou o arranque da tempada forte para o sector turístico tamén na Ribeira Sacra. O Consorcio de Turismo agrupa dende o Plan de Dinamización Turística impulsado pola Xunta para este territorio os 21 concellos lugueses e orensans que tenta ir da man entre as Ribeiras do Xil e do Miño para facer desta área un destino de viaxeiros e, polo tanto, un motor económico nesta zona do interior. Nos pasados días, o Pleno do Consello Reitor, presidido por Luís Fernández Guitián, reuníase en Vilela para, entre outras cousas, aprobar o orzamento deste ano, de algo máis de 200.000 euros. En realidad, os orzamentos do consorcio son uns orzamentos abertos, porque estar sempre pendente de posibles achegas, convenios extraordinarios, digamos que o consorcio se financia principalmente, con unha subvención anual de 100.000 euros que nos dá a Xencia de Turismo de Galicia, 25.000 euros que aporta cada unha das dúas deputacións, Lugo e Ourense, e un euro por habitante que aportan os concellos que integramos o consorcio, que somos 21, pero a maiores dese presuposto, que en realidad se gasta, que é un presuposto pequeno, en, en personal, máis nas actividades anuales, pois eh, publicación de material, e as xornadas que facemos habitualmente en, en outono, en verán e en primavera, cada vez hai máis actividades, eh, solemos facer convenios extraordinarios, como foi, por exemplo, ano pasado, un convenio que, que, que asinamos con Turismo de Galicia para posta en valor dos esgrafiados. A intención é este ano no que estamos de firmar un novo convenio, entón incorporaríase a, ao presuposto que, que aprobamos a semana pasada. A entidade está aberta a execución de proxectos a medida que se desenvolve cada anualidade. Estes anos pasados que tivemos o programa de Calleja e Masterchef foi traballo que dende a xerencia do consorcio se fixo coas produtoras e chegaron a bon porto. Oxe a Ribeira Sacra está en alza, o turismo na comarca vai medrando dunha forma continua eh e vemos que que os números en nas temporadas principais, como son Semana Santa, verán ou outono, eh medran de de un modo constante. Eh si hai propostas para en en carteira dende desdanxerenza para para levar a cabo, digamos que o o que se decía queremos continuar con coa recuperación desgrafiados de ou con elaboración desgrafiados con técnicas eh, actuales no, no ano actual. Estamos pendentes da, eso, como digo, de, de asignar un novo convenio con turismo de Galicia. Xa están consolidados os viaxes en globo. A empresa que había feito os viaxes experimentales na, nas temporadas anteriores xa de unha forma eh, oficial vai a facer vos Na, na temporada de, de primavera-verán deste 2018, Foi, sen dúbida, unha das iniciativas estrela en este momento xa realizadas unha gran cantidade de reservas para gozar da Ribeira Sacra dende as nubes na tempada que se inaugura dende maio de Ica Agosto. Si estamos manexando novos proxectos eh, que estamos ultimando e eh, que esperamos poñer en marcha de cara ao verán e cara ao outono que son, digamos, as campañas principais de, de promoción turística para o, para o noso xeo destino. O consorcio funciona dentro do ano 2005 coa meta de articular a cooperación das administracións integrantes e, a parte dos concellos, tamén se lle deu cabida a entidades como o Consello Regulador da Denominación de Orixe Vitivinícola ou a Asociación de Empresas de Turismo Rural Ribeira Sacra Rural. Agora súmanse novas solicitudes nun momento clave para o futuro do territorio. No último pleno tamén deixamos sobre a mesa a incorporación neste caso de, de un novo colectivo, dende a Asociación eh, de Camiño de Inverno pediu súa incorporación ao consorcio e tamén dende o Concello de Folgoso do Caurel. Sabemos que hai varios concellos do entorno que teñen interés en formar parte do geodestino Eh, o geodestino Ribeira Sacra está completamente consolidado e noso que estamos esperando informes dende Turismo de Galicia e dende a Consellería de Presidencia para ver a posible incorporación desas novas, neste caso, concellos ou asociacións. Pensamos que hoxe Galicia está dividida en xeo destinos, cada asociación de unha comarca ou cada concello está xa ligado a un xeo destino e parece difícil poder incorporar novos concellos ao noso xeo destino. Ribeira xa creo que é, o certo é que como está en alza, todo o mundo quer incorporarse ao noso xeo destino, pero pensamos que eh non vai ser doado